Julio Verne, escritor francés, visionario e padre da ciencia ficción. Os meus libros son moi interesantes e nunca pasan de moda. Xuntando información de diferentes áreas da ciencia da miña época e algo de imaxinación, puiden crear inventos que ata anos despois non se fixeron na realidade. Por exemplo, da Terra á Lúa, imaginei unha viaxe espacial que ata 104 anos despois non se fixo na realidade. Tamén, en 20.000 leguas de viaxe submarino, ideei un submarino que ata 20 anos despois non se fixo na realidade. Pero non vou aburrirvos con tanto dato. Trouxen algúns acompañantes. Aquí tendes o meu submarino. E o seu capitán, o capitán Nemo. Non é un peixe. A súa tripulación, que cando íamos a alguna expedición poñemos estos traxes tan modernos. O maldito calamar. Se queredes ver máis de cerca o meu Nautilus, invítovos a que vayades á Casa dos Peixes e que baixedes ás profundidades do acuario, e que dende a recreación do camarote do Capitán Nemo contempledes os tiburóns e os peixes que ali se atopan, tal e como fixeron os protagonistas do meu libro. Tamén pensei nunha viaxe... Tamén pensei nunha viaxe arredor do mundo, e fíxeno en tan só 80 días. Aquí tendes representados algún dos países que visita o meu protagonista, Willy Fogg. Francia, Egipto, India, China, Estados Unidos. A miña obra é moi extensa, pero no instituto só representamos 4 novelas, as 3 que xa mencionamos e viaxe ao centro da Terra, na que usando un volcán de entrada e outro de saída, planeei unha viaxe ata o corazón da Terra. Seguro que viche desa película. Sí. No. Sí.